Salinas, consérvase aínda o topónimo, non? O sea, o lugar que indica onde estaban as salinas, que sería na zona... Bueno, había salinas en Vilalonga e en Noalla, segundo o catastro do Marqués de Ensenada, que, como sabedes, é unha fonte moi importante de descripción, non? Da riqueza e das cousas que había no século XVIII, non? Como dixo Diana, hai moita documentación sobre as salinas de Noalla, porque hai xa donacións do rei Ordoño II, a Sisnando, de Afonso III, despois hai unha de Fernando II, sabedes que foi un rei que foi o que concedeu o foro, por exemplo, a Pontevedra, que falaba Carballo fai un momento da importancia de Pontevedra naquel momento. Entón, Fernando II lle concede as salinas de Noalla a Santa María, bueno, ao mosteiro de Oseira. Fixarvos que lonxe tiñan aquí, non? E no catastro do Marqués de Ensenada danos bastante información, como dixen antes, danos a superficie que tiñan naquel momento, que era as de Noalla tiñan sobre medio quilómetro cuadrado, un pouco menos, 0,400 quilómetros cuadrados, e as de Vilalonga un chisquiño menos, 0,300. E das de Noalla vivían, o sea, traballaban nelas 36 persoas. Pensar que unhas eran, había moita xente que eran o que se chamaban cargadores de pala, non? Comentaba eu agora cun o señor de aquí que viñamos falando, non? E que el decíanos que cando levaron a area desta praia para Portonovo, que se cargaba no camión a paladas, non? Pois o tema da sal era o mismo. E eu tiña aquí os datos que dá o catastro, por exemplo, mesmo do sueldo. É dicir, cobraban de salario 40 maravedís, que era a moeda daquel tempo de conta, non? Por cada 24 fanegas que paleaban. E cada fanega son sobre 50 kilos, non? É dicir, fixarvos aí O traballo, non? O traballo que tiña, non? Ben, entón isto sería un pouco pa que a importancia que tiña o sal. Isto depois xa no século XVIII, pois evidentemente, a ver, as salinas aquí tan ao norte non poden competir coas salinas do sur, que se empeza cando a industria, sobre todo do salgado de Sardiña, de Pontevedra e tal, o sal van a empezar a importalo do sur, de Cádiz ou tal, ou fundamentalmente, ou moito, de Aveiro, non? Que son salinas que aínda ahora están funcionando. Ou prácticamente hasta fai pouquiño estaban, ahora teñen unha como museo, pero non sei se siguen funcionando alguna, pero fai pouco estaban funcionando, non? E tiñades aquí tamén bueno, os documentos, non? Sí, ese do Marqués de Ensenada, o catastro de Vilalonga. Transcrito. Pois aquí De Noalla sabemos que existe, pero nós non o temos. Sí, bueno, pois eu a referencia que tiña de Noalla é a través foi a tesina, creo, de Pérez García, de Perrete, catedrático de Historia, que é sobre o señorío e xurisdicción da Lanzada, que é un traballo... Pero no século moderno. Exactamente, xa estamos falando xa da... Siglo XVI para diante. Exactamente. É un libro importante ler eso, pero de aquí. Sí, e que eu yo pasarei aos da asociación por si queredes consultalo, non? O sea, a copia del, porque é importante que en cada zona teñamos todo o que hai sobre a zona, non? Toda a información. Sí. Estas salinas, igual que as que hai alí en Arcade, pois tamén foron donadas en ese plan de que había que soster algunhas cousas, foron explotadas algún tempo polos xesuitas, que eran o que tiñan o colexio en Pontevedra. No século XVI só había en Galicia uns 5 ou 6 colexios que equivalen ao que hoxe chamamos bachillerato, non? E os jesuitas estuveron onde está actualmente o museo. Era moi importante. Dáse conta que aquel ensino ese tempo era gratuito, porque non cabía na cabeza daquela mentalidade que se cobrase por unha actividade de dar un a outro conocemento. Era gratuito. Pero entonces como vivían eses colexios? Era gratuito. Había que darlles unha renta para que viviran. Entón, ao montarse un colexio desos, tiñan que recibir un capital. Que ca súa produción alimentase aos profesores. É un capital que recibiron algún tempo, foron as salinas que están alí en Alcabre e estas de aquí. Tiñan outro capital de outra forma hasta que os expulsaron, como sabedes, en 1763, Carlos III, entonces quedou eso vacante e as salinas foron enviadas por reis a outras personas. Non sei, en 1752 hai que mirar quen tiña as salinas de aquí. Eran de privilexio real e dice que posiblemente estiveran arrendadas a particulares. Maestro, sí. Sí, O sea que había subarrendos. Sí, exactamente, todos pasaban. Pero algún tempo estuveron os jesuitas administrando estas salinas e aquelas de alí era a principal entrada que tiñan para vivir porque, insisto, hasta o século XIX, segunda mitad, o ensino era gratuito. O que pasa é que como había moi poucos centros, había que ir alí. Entón había que pagar a pousada, etcétera, etcétera. E só la podían pagar algúns. Claro. Pero non se cobraba directamente. Había unhas fórmulas feudales para ter esa fórmula de crear a enseñanza chamada gramática, que equivale hoxe á enseñanza media. Despois de aprender a ler, nas escolas de aprendizaje. Eu só quero comentar, por se ao mellor alguén non sabe, que o Salnés, o nome do Salnés vén por as salinas que tiñamos aquí. Salinas. Salinas, claro. Además quero comentar eso. Moi ben, e eu quero comentar o que falábamos antes das liortas entre os <laughs> que é curioso porque hai un personaxe que é García de la Riega, sí. O Cedrés, que foi, entre outras cousas, o que empezou do de Colón e aquelas Ah, o de Poio, modificacións por eso dos a festa de documentos. <laughs> Entón, el dá outra interpretación, evidentemente, moi propia del, non? Sí. E di, bueno, como isto era dos cilenos, pois é terra cileniense, e de cileniense fai toda unha elaboración que vai dar ao salniense, evidentemente non pensamos que é o salniense, pero bueno, como vedes hai pa todo, non? Claro, hai para todo, como sempre. Sí. Bueno, eu antes empezar a explicación de que este terreno non.